Ola, son Edi, o teu adestrador. E xa sabes o que toca. Poñer o corpo en movimento en pulso activo. Só necesitas ter ganas e uns minutiños para sentirte ben. Así que imos aló. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo e como sempre moi ben acompañado desta xente. Como estades? Hola, Edi. Pues cada día están máis contentos aquí en Pulso Activo, cada día veñen con máis ganas e iso tamén na vosa casa seguro que estades igual de contentos. Outra clase con gomas. Isto teño que falar co Edi, que xa levamos demasiadas así e non pode ser. Bueno, a goma recórdame un pouquiño de Chicle máis Chicle, que estábamos moito nos saltos e tal. Buah, eu de pequena xogaba a comba, xogaba a goma, xogaba o escondite. Cando ibas ao mellor os fines de semana, os sábados e os domingos que ibas de paseo cos papás, pois ibas ao parque. Daquela non había o chan mullido, pois si te levabas un croque. Daquela había gravilla para rascarse ben si caías. Pero non pasaba nada, que chegamos onde estamos, non? Todo ten amaño, sabes? Imos a empezar co pescozo, dibuixando círculos. Eso é. Movimientos suaves, cambiamos o sentido. Eso. Alguén ten problemas de cervicais aquí? De momento eu non. De momento non. Eu Non sei como tamén está vou esta salvando. xente. Moi ben. Ahora imos ir á zona dos sombreiros, abrindo os brazos, aí cada vez círculos máis amplios. Pregunto eso porque hai xente que ten vértigo e os movimentos cando facemos do pescozo sempre moi suaves, vale? Moi suaves. Imos a cambiar ahora o sentido. Eso é. Cada vez máis amplios. Imos ahora a abrir e cerrar, aí como se nos estuvéssemos dando unha aperta, abro e cerro, aí quentando un pouquiño a zona dos sombreiros. Imos ir ahora á zona das cadeiras, imos ir abrindo, cunha perna a un lado, eso é, facendo círculos. Aí se mantemos aí arriba facendo un pouquiño de equilibrio tamén, cambio o sentido, hacia adelante. Costa menos hacia atrás, ¿verdad? Sí. Cambiamos de perna. Eso é. Moi ben. Cambiamos o sentido hacia adelante. Pouquiño a pouco. Xe temos unha clase especial. Vou a contar agora en breves. Moi ben, xuntamos os xeonllos e imos alá. Alguna maniota por aí de outras clases. Ai, ai. Cada vez hai menos xa, Eu teño unhas pouquiñas nas cachiñas, Cambiamos. Nos glúteos. A ver se me crecen. Moi ben, imos ahora cos pulsos e cos nocellos. Moi ben. Hacia adentro. Cambiamos de pé. Hacia adentro. Perfecto, moi ben. Para o quecemento de hoxe imos a necesitar unha banda elástica, vale? Así que, chicos, collemos a banda elástica. Imos a facer dous exercicios de quecemento. O primeiro, imos alá. Estendo os brazos, a altura dos sombreiros, e aí o que imos a facer é levar os brazos, separalos as mans e xuntar escápulas atrás, vale? Activamos esa zona dos ombreiros, a zona da espalda superior, traballamos un pouquiño o peito tamén, seguimos aí, moi ben, suave, vale? Uns segundiños máis, ánimo, traballando esa zona tamén do trapecio, imos notando aí as cervicais, últimos segundiños, 3, 2, 1, vale? E agora, imos a colocar a banda no chan, imos a pisar, aí separando os pés a anchura das cadeiras, imos a tensar ben a goma, damoslle unha voltiña aí, e agora o que imos a facer é unha flexión lateral, vale, a un lado e ao outro. Eso é, zona dos oblicuos, aí. Non levantamos o ombro en ningún momento cara ás orellas, non. Simplemente levamos o corpo a un lado e ao outro. Eso, e mantendo sempre o corpo recto, a espalda recta. Seguimos a un lado, a outro. Pouquiño máis, antes de comezar ca clase, últimos segundiños. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1. Perfecto, Pero- moi ben. Pois nada, chicos, hoxe imos a facer unha clase con bandas elásticas e tamén necesitamos unha colchoneta, así que preparade. Hai a goma. A goma, de canto xogábamos nós a goma no colexo, na casa, porque eu de non teño irmãos, e lembro que poñía dúas cadeiras e xogaba como, o seña, termaban as cadeiras da goma e eu tiras para diante. Na nosa casa intentamos que as nosas fillas pois, xoguen moito como se xogaba antes. Non tiramos de pantallas. A min encantábame xogar, pois como intento ademais transmitir a miña nena, que non lle deixo polo de agora con 7 anos xogar a ningunha consola destas. Moi ben, xa estamos aquí na colchoneta, hoxe imos a traballar nesta posición, imos ir cambiando, pero ahora imos estar boca arriba e imos a facer o ponte de glúteo, vale? Xa fixemos en outras ocasións e hoxe vamos a axudarnos da banda elástica. Entón, imos a levar os talóns cerca dos glúteos, imos a colocar a banda encima das cadeiras e facendo aí resistencia cas mans, tensamos ben a banda, apretar os glúteos, o abdomen e tiro para arriba. Soltando. E vou collendo, apoiando vértebra a vértebra e volvo a subir. Mantendo as mans no chan, vale? Que nos fagan de resistencia. Eso é. Apoiando cada unha das vértebras, controlando a baixada, esa zona lumbar. Apreto glúteos a subir e elevo o ombligo hacia dentro. Van 6. Eso é 7. Seguimos traballando tamén esa zona do core. 8. Ánimo. Van 9. Moi ben. E 10. Arriba. Moi ben. Recollo os xeonllos. Un segundiño, imos a repetir este exercicio. A ver, eu a Edi vexo ben, pero creo que tamén estamos todos bastante ben dentro do que estamos. Obviamente o entrenador é o que nos está poñendo en forma a todos, é o que ten que poñelo punto ou a meta, non? Decir, pois así. Entón eu vexo que el traballa o seu corpo e nótaselle, obviamente. Tensamos ben a goma, talóns cerca dos glúteos, pés separados ancho das cadeiras, collemos aire, subimos, apretando glúteos e imos baixando vértebra a vértebra. Eso é. Vamos a vixiar aquí que estén facendo ben. Ide contando en alto. 3. Mantemos, Anxo, as plantas dos pés sempre apoiadas no chan, non levantamos. Eso é, moi ben. 5. Eso. O baixar, acordamos, imos apoiando vértebra a vértebra, vale? Apoiamos toda a columna e volvemos a subir apretando glúteos, levando o abdomen hacia dentro, o ombligo hacia dentro. Eso é. Moi ben, Estrella, sí, señor. Gracias. 8. 8, van 8. Nove, Genial, nove, van Silvia. nove. Eso é, moi ben, moi ben. Esa Nove. colocación da columna. E última. E 10. Moi ben. Ahora recollemos os xeonllos aí, acercamos, dibuixamos círculos. Pois eu penso que antes era todo máis natural, divertíanse moito máis, estábase máis na rúa, xogando cos compañeiros, ibanche timbrar ao portal para que baixaras, e agora é todo máis a través de internet, xogar na casa ti solo. Ahora, mesmo exercicio, parecido. Acercamos o talón e outro pasamos a goma por detrás do pé. Un talón cerca do glúteo e manteño as gomas, manteño os cóbados pegados ao chan, de acordo? A perna apunta hacia arriba. Conecto toda a espalda co chan. E ora, collo aire, exhalo, elevo. Collo aire ao baixar, apoio toda a columna e suelto arriba, elevando, vale? Mantendo os brazos apoiados no chan. Eso é, e apoio toda a columna. 4, 5, eso é. 6, xa van tirando, Sí, sí. Carai. Isto notase. Este non me gusta. 7, ánimo, 8, eso é, controlando a baixada. 9, e unha última. E 10, moi ben. Ahora cambiamos e traballamos ca outra perna, ca perna que está apoiada, vale? Porque a que está traballando é a que está apoiada.
A que está traballando a que está parada, pero a de arriba estira ben. Tamén. Pero digo que onde notades o traballo ten que ser aquí nos isquios da perna que está no chan. Ben, recordamos, colocámonos ben, apoyamos toda a espalda, a perna punta hacia o teito, collemos ben as gomas, collemos, o sea, o talón cerquiña do glúteo, collemos aire, solto arriba. E baixo controlando e apoiando toda a columna, unha a unha, as vértebras, e levando o ombligo hacia adentro cada vez que subo. Eso é. Imos separando e xuntando, baixar lentamente. Eso é, controlando subida e baixada. Moi ben. Ánimo, seguimos. Moi ben, Estrella, mantén aí as mans pegadas no chan. Este no. Sí. Este tira moito. Este tira moito, verdad? Ánimo, quédanos dúas. Ombligo hacia adentro cada vez que subimos. Quédanos unha última. Moi ben, que campeón, señores. Sí, señor. Ahora levamos, agarramos xeonllos e aí. Tirábame moito por aquí as costas e os cadrís. Por eso, o sea, eu fago hasta onde podo. Tampouco me quero esforzar e que pase algo. Imos a colocar a banda desta maneira, vale? Como se fose a nosa columna vertebral. E imos a colocarnos encima en posición de crucho, o típico abdominal que facemos sempre, vale? O mítico. Entón, chicos, imos a facer agora eso, deixamos, colocamos a banda elástica e deixamos un extremo que quede como un salinte, vale? E imos a apoiar a cabeza aí. Imos a acercar os talóns ao glúteo, pés separados a anchura das cadeiras, e agora, moi importante, sin tirar do queixo hacia o peito, vale? A cabeza simplemente está apoiada. O que imos a facer, mantendo esta posición, as mans aquí, vou a coller aire e solto facendo traballo de abdomen. Cabeza apoiada e axúdome da banda, neste caso, a exercicios nos que a banda fainos resistencia e intensifica o exercicio e outros nas que nos axuda, vale? Esta é unha maneira de facelo se temos problemas de cervicais nos que non aplicamos forza na zona do pescozo. Isto axúdanos a traballar a zona do abdomen sin perigo, vale? Moi ben. Van 8. Non tiramos dos brazos, Dos brazos non se tira para nada. E van 10. Moi ben, descansamos uns segundiños e imos a repetir este exercicio, de acordo? É un exercicio que nunca fixera, o abdominales axudándome ca goma, e a verdade é que está ben, é un exercicio que vou apuntar porque nin se me había ocurrido nunca. E collemos aire e solto, flexionando e hacia diante, vale? O cu non se eleva e non tiramos da goma, vale? Solo a cabeciña, vale? Separamos o queixo do peito, vale? Eso é, moi ben. Moi ben, Silvia, moi ben traballado, ese abdomen. Van 6, se non me equivoco. Sí. Levo ben as contas, non? Sí, sí. De momento, sí. Home, desde o último día que fixeches trampa xa contamos, ben. Cantas van agora? 9. 9. E na casa xa vamos ca última. E 10. Moi ben. Relaxamos un poquinho esa zona. Perfecto. E agora imos a facer un exercicio que lle chaman o zen en pilates, vale? Relaxamos. Agora o que imos a facer é collemos a banda na posición que estábamos, agora pernas flexionadas formando un ángulo de 90 grados e agora colocamos a banda desta maneira e collemos os extremos, vale? A zona abdominal e a zona lumbar apoiada, brazos completamente extendidos, e aquí o que vamos a facer son respiracións cortas, vale? Cada vez que exhalamos, ombligo hacia dentro. Eso, agitando os brazos completamente estirados. Zona lumbar ben apoiada. E chámase o zen porque hai que facer este movimento 100 veces. Ostras!
E ademais, inspirando 5 veces e exhalando outras 5. Exacto. Seguidas, non? Estamos adaptando, non estamos facendo tal e cual como pilates. Últimos segundiños, 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben, relaxo. Eso é, moi ben feito. O exercicio este que lle chamou Zen, eu pensei que era Zen con Z, de relaxado, de tranquilo, de un respiro no medio da clase, pero non era. E bueno, non foi tan doado como parecía polo nome. Imos traballar en cuadrupedia e o último exercicio. O que imos a facer é na zona dos nocellos, xuntamos os pés e imos, bueno, facer aquí para que me vexades ben, imos a facer un nudo. Tendo en conta que canto máis apretedes o nudo e máis apretedes a goma, máis intenso vai ser o exercicio, vale? Pero bueno, como é o último, imos a facelo aí a tope, como sempre. Ben, imos a colocarnos na posición de cuadrupedia. Como sempre, xa temos esta posición máis que memorizada, e o que imos a facer é un traballo activando moito a zona das cadeiras e do glúteo, vale? É un traballo moi sinxelo, pero que tira. Entón, podemos apoiar as mans como se preferides apoiar os antebrazos, como querades, vale? Isto non vai implicar o traballo. Fixadevos nas miñas puntas dos pés que están sempre tocando o chan e están separados na altura dos xeonllos. Entón, o que imos a facer para activar esta zona de aquí é collo aire e arrastrando os pés, separo e volvo, collendo aire e separo, sempre arrastrando os pés, eso, e separando. Activamos a zona do abdome. Eso é. Mantendo sempre os pés en contacto co chan. As punteiras, eso é. Imos a facer 10 máis. Eso é. Con cada exhalación, ombligo, forte hacia adentro. Activamos glúteo. Ánimo. Veña. Quédanos 5 para terminar a clase. Van 6. Van 7. Quédanos 3. Eso é. Quédanos 2. E unha última. Moi ben. Quitamos xa a goma cando vamos hacia atrás. En concreto, ese exercicio de abrir cara aos lados, que heino de levar para a miña escola, xa digo as nenas, porque eso para a rotación do aductor en danza, que tes que traballar cos pés así, heino de anotar. Ahora imos a ir cara adiante para estirar esa zona do abdomen e como fixemos en anteriores ocasións, aí arqueamos, suave, e notamos aí como se estira a zona do recto abdominal, separamos a pelvis do chan. Eso é, mantendo esa posición, arqueando un pouquiño a espalda, cuidadiño ca lumbar, suave, vale? Sempre suave. Eso é, ahora imos a levar o xeonllo dereito diante. Eso é, manteño posición. Que tal, chicos, a clase? Gustouvos? Ben, ben. Sí. Non sabíades o exercicio ese o Zen, non? Non vos sonaba? Non. De nada. Pues, Hai que especificar con C ou con Z. o que sí, sin sabelo, fixéstelo de maravilla. Eso é importante, aplicarse. Imos a cambiar ahora de perna. E vos na vosa casa, que tal? Tedes que escribir despois nas redes sociais aí a ver que tal cada sesión. A ver se vos gusta. E se ides sentindo melloría ao cabo de cada clase, eso é. Ou con quen se identifica. Ou con quen se identifica. Está o que protesta por todo, está o que fala sen parar, o que vai de chulito. Sabía que iba a decir eso. Temos un pouco de eso. Sabía. Moi ben. É a crack da clase que estrella. É a clara clase que estrella. Non sei por que din que hai unha protestona, eu non a sentín, a verdad. Falar falamos todos, o que pasa é que, bueno, eu son unha persona faladeira. E di, bueno, el chamoume a min chulito, pero eu teño que decir que pareceme un pouco floxo, porque estas clases
Bueno, está ben un pouco para quecer, pero despois falta chicha aí falta chicha. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por estar aí un día máis con nós en Pulso Activo. Recorda, é importante o movimento día a día, pasiño a pasiño. Gracias por estar aí. Eu son Edi, o vosso adestrador. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, chicos. Sí, señor.